Bueno, empezamos, entonces, ahora co pleno empezamos co pleno ordinario do día 24 de xaneiro de 2024. Entonces, empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede da acta de sesión anterior, que é do 28 de decembro de 2023. Alguna cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é acordo se procede sobre o POSPLUS 2024, Plan Único de Concellos. Dictamen da Comisión de Urbanismo e Plans. Informe se procede do POSPLUS 24, Plan Único. Dase conta da base reguladora do Plan de Cooperación ás obras de servicio de competencia municipal. O vereador Mos propón ao Pleno participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras de servicio de competencia municipal da Diputación Provincial, cuxas bases coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega e o préstamo provincial asignados aos proxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial do 2024 e con cargo á achega provincial do 2023. Financiamento de gastos correntes que se devenguen no exercicio 2024. Achega provincial 2023 aplicado ao financiamento de gastos correntes 201.519,15. Achega provincial 2022, excepción da base 2.1 final, nada. Su total 201.519. Financiamento de investimentos. Achega provincial, denominación da obra. Proxecto de reforma e mellora de camiños en Cundiá, sobre de outros. Diputación 156.279,99. Achega municipal 0. Orzamento total 156.279,99. Su total investimentos achega provincial 156.279,99. Aprobar os proxectos das obras e os pregos de suministración que se relacionan nestas táboas. Reducción da débeda do Concello coa Diputación, préstamo provincial 0. Resumo. Gastos correntes 201.519,15, investimentos 156.279, reducción da débeda 0, achega 2024 201.509,15, achega 2023 156.279. Aprobar o plan complementario ano 2024 no que se inclúen os investimentos financieiramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de descripcións técnicas. Ampliación e abastecemento a San Miguel de Salandón. Orzamento de contrata 176.072. IBE soportado deducible 30.558. Orzamento subvencionable 145.514,63. Ampliación da rede de abastecemento a Picón Vilanova 79.547,46. IBE soportado deducible 13.805. Orzamento subvencionable 65.741. Totais 255.620, IBE 44.363, subvención 211.256,33. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POSPLUS 24 base, se houbera. Quinto, solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello de contratación e execución das obras de administración incluído no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións correntes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorícese a Diputación Provincial da Coruña a obter a certificación da Agencia Estatal de Administración Tributaria da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e da Seguridade Social. Votado, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente.
A Comisión Informativa, coas abstencións do BNG e PSDG, infraformalmente citada a proposta. Bueno, tal como falamos outro día na comisión, como todos os anos este plan único, sabedes que ven dividido en dúas partes, ou casi en tres, pois logo hai outro punto que é o post-plus, o primeiro adicional, que é o vinculado a servicios sociales, pero sabedes que aquí ahora hai unha cifra que son uns 350.000 euros e que normalmente logo ven ese outro remanente que só vir a mediados de ano. Por eso nos indican ou nos sinalan que aprobemos a plans, ou sea, obras para ese outro plan complementario que xa sabemos que vai vir e o que tradicional normalmente son de sobre uns 200, 300.000, 300 e pico mil euros, non? Entonces, nese conglomerado, sabedes que xa unha parte, como é habitual, tamén se destina para 200 e pico mil euros para gasto corrente. Despois, dentro desta primeira fase, uns 156.000 euros para empezar nesa planificación de reparación de pistas a reparar as pistas municipales. Neste caso xa son xa reclamadas por non só as asociacións de veciños, sino por incluso grupos políticos aquí dentro deste pleno. Si hai reparacións en Pontiulla, San Pedro de Vilanova, San Mamede, San Miguel, San Pedro e Vedra, son claramente insuficientes, pero hai que empezar por algún lugar e como dixemos en máis de unha ocasión, nesta legislatura a nosa intención é, bueno, que a parte do traballo que se pode facer cas propias brigadas, bueno, pois nos distintos plans, neste ADER, etc., bueno, pois nestes 4 anos, pois un repaso importante nas pistas do Concello. E, por outro lado, están os dous plans complementarios, sin olvidarnos de seguir ca extensión dos servicios básicos, como a ser saneamento e abastecemento. Neste caso, abastecemento, o de San Miguel, de Sarandón, que, bueno, non é capricho poñer outra vez no complementario, simplemente que estamos pendientes da autorización de fomento para atravesar a autopista, entón tampouco tiña moito sentido. Total, se se vai durante uns meses os fondos, mentras tanto, bueno, esperemos que chegue a autorización de fomento, non? Porque agora, ainda que aprobemos, mentre non chegue esa autorización, non a podemos licitar e adjudicar. E despois, unha que xa leva, bueno, a parroquia de San Pedro leva varios anos reclamando, que era o abastecemento a Picón, que é máis que a Picón, Picón é Reso, etc. O que pasa é que hai que atravesar a carretera, onde o plan director, bueno, diseña por onde temos que leválo e despois xa as terminales as facemos, non? Son 2 horas a máis que, como sabedes, que o IVA, como é deducible, pois xa non entra dentro da subvención, co que, bueno, entendemos que son 2 horas que perfectamente van a entrar nun plan complementario, non? E, bueno, solicitamos o apoio desta corporación a estas obras. Nos históricamente sabedes que sempre nos opuxemos a votar favorablemente estes POS, fundamentalmente porque na parte que ten que ver con reparación de pavimentos non hai un plan director de estradas no Concello. Ese plan director de estradas seica que na anterior legislatura, a finais da anterior legislatura, xega que o estaban facendo, se non recordo mal, ou está pendiente, nos ainda non o vimos, de feito, bueno, despois na tanda de robos, pois solicitarémolo, pero de forma excepcional, vendo como temos o Concello, de que nos vamos a danos igual, fagan algo, o que seña, é dicir, parecenos ben que fagan calquera cosa, non vai ser por nós, obviamente, teñen a maioría, pero con tal de que fagan algo, chéganos, imos a externos. O noso grupo considera que é unha iniciativa interesante, necesaria e, sobre todo, moi demandada por parte da veciñanza, tanto o abastecemento a San Miguel de Sarandón como a Picón en Vilanova, e tamén estas poucas pistas dentro da cantidad delas que sí que fan falta. Entón, consideramos que é urxente empezar por algún lado, pero tamén queremos reincidir en que sí que é necesario moitas máis. Estas están mal, pero siga habendo outras moitas máis. Nos ímonos a abster tamén. Ben,
Bueno, pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre o post plus adicional 1/2024 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios do exercicio 2024. Informe da Comisión de Urbanismo. Post plus adicional 1/24 para gastos sociais extraordinarios no exercicio 2024. Visto disposto na base 12 da reguladora do Plan de Cooperación ás obras de servicio de competencia municipal, aprobadas polo Pleno da Diputación no 24 de novembro de 2023 e publicadas no BOP 227-23, data 28 de novembro, propónse. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación a obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, post plus adicional 1/2024 da Diputación Provincial da Coruña, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega municipal asignada aos gastos sociais que se detallen no informe emitido pola intervención ou Secretaría de Intervención, segundo se indica a continuación. Gastos sociais extraordinarios 2024, gasto corrente. Previsión de gastos, a primeira columna, estimación de outros ingresos e estimación do gasto a financiar polo Concello. A achega provincial son 57.576. A estimación de outros ingresos públicos ou privados, 496.950,90. Previsión de gastos do 2024, 742.344. E a estimación do gasto a financiar polo Concello, 245.393,10. Previsión do importe a imputar ao post plus adicional 57.576,90. Outros recursos propios do Concello 187.816,20. A Comisión de Urbanismo e Plans, coas extensións de BNG e PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, isto é complementando o anterior, non? Ese primeiro adicional que xa mandan agora destinado a gastos sociais que nos, bueno, seguindo o criterio do departamento correspondente, pues, destinen íntegramente ao SAF. Non sei se hai alguna cuestión. Nos vamos a votar favorablemente, vale? O SAF está por encima de calquera outro tipo de condicionamento. Estamos a favor polo que supón o SAF, aínda que realmente o SAF consideramos que está afogando económicamente o Concello, que consideramos que desde a Xunta de Galicia debería haber outro apoio a este tipo de servizos, porque se están destinando un montón de cartos a este servizo que realmente se poderían aproveitar para outros proxectos. En relación ao que dicía, totalmente de acordo. De feito, sabedes que hai unha línea tanto na FEGAN como na FEN de reclamación tanto a Xunta de Galicia como ao Estado, porque efectivamente este é un tema que non é de colores políticos e que non está afogando os concellos e que a solución ten que vir das dúas administracións, non? Entón, bueno, seguiremos presionando e esperemos que, sinceramente o digo, terminados os ciclos políticos, se chegue a un acordo, porque si nos afoga a todos, absolutamente a todos. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade este punto. Pasamos ao cuarto, que é a contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Entonces, bueno, máis ben eran cuestións en relación ao proxecto básico de educación centrodía, bueno, tanto que había solicitado xa vos pasamos, bueno, ou se pasemos ao SOI pasemos o antevos se non pasou o Fermín e xa vos rebotei, vale. No que na segunda que falabas de solicitar a humanización das vías que pasan por vez da Diputación, bueno, a cuestión da reeducación, sabedes que bueno, tema depende da Diputación,
estamos encima delo, sei que están nese plan de sendas, etc. Bueno, esperemos que vayan incluídas, estaremos, como digo, encima, pero, bueno, non deixa ser unha cuestión que depende da Diputación. A terceira, respecto ao bico municipal, é un comentario que, bueno, é un comentario que simplemente non compartimos, e a cuarta é un comentario, bueno, sobre o tema das comunidades enerxéticas, como os digo, non veo este pleno, pero probablemente veña ao pleno de febreiro. E Yolanda, falabas respecto á explicación que deu o alcalde sobre as ausencias e viaxes, non dixo cando vai a Madrid ou a Coruña a Deputación. Interese conocer cantos días son. Bueno, en relación á Deputación, depende do mes, poden ser 5, 6, 7 días. Normalmente suelen ser polas tardes, curiosamente, as reunións, as comisións, os plenos polas mañáns, e, por suposto, se é polas mañáns, obviamente, o desplazamento a Coruña aproveitamos non só para facer xestos na Diputación, senón nas delegacións da Xunta. Despois, en relación a Madrid, bueno, en relación a FEN, xa digo que un lunes e martes ao mes. O sea, normalmente suelen ser a finales de mes, un lunes e martes, que o lunes incluso intento aproveitar e marchar o máis tarde posible para Madrid. Pero, bueno, un lunes e un martes ao mes que estou en Madrid en relación a FEN. Despois, a segunda pregunta que van facer no arquivo por esa partida que daba... Non, eso é... A nosa idea é a través dunha subvención da Xunta, e esa sería a parte que tenemos que poñernos como Concello. Temos que reparar unha serie de humidades e filtracións que hai no local, a través da reparación propia ao tellado. Temos o estudio, temos feito, hai que reparar o tellado porque é fundamental, non? O sea, para que non teña filtracións. Claro, por eso. Non? Entonces, para nós ahora mesmo é unha das reparacións urgentes que temos que facer. Depois, a terceira, solicitas cando se fan obras nos velledos, que se corre as empresas, limpieza, etc. Bueno, pues tomamos nota deso. En canto a cuarta, agora hai unha liña de autobús, falabas das últimas líneas que salen da noite, non? Bueno, e pola mañá, bueno, pois é certo que agora a Taberna Nacional 125, bueno, realmente hai unha cobertura, xa, creo que moi digna, claro, o interior de Vedra, creo que tamén, pero, bueno, sempre hai, como dixemos, algunhas cuestións que de logo hai que estudiarles se poden mellorar, vale? Nesa revisión que estamos a falar, que contempla o plan de que se poidan estudiar algunhas líneas que despois de 3-4 anos vemos que non funcionan, e outras que a mellor que hai que reforzar ou cambiar. Eso tamén é certo que sempre temos que pensar que non é tan sincero, porque eso hai que combinalo incluso con outros concellos, etc. Pero, bueno, sí que na nosa idea está, non só nesa línea que falas da mañán, a veces, hai algún asuste, por exemplo, se está falando que a Xunta ten un asuste por exemplo, o problema que hai nos viernes ás 3 da tarde, entonces vai por bo camiño, porque parece que van a asustar ao hospital para que salga ás 3:10, co cal solucionaríamos o problema nese día. Como os digo, son cuestións que están vivas, entón que se pode intentar asustar, vale? Despois falabas no boletín e na web municipal, non aparecen as novas tasas que se aprobaron en pleno, se dice que se publiquen. Bueno, as tasas foron aprobadas en pleno, os plenos están colgados e publicados, e obviamente está claro que a xente ao longo deste ano vai coñecer as subidas das tasas, porque incluso nós mesmos explicaremoslas cando teñamos as reunións parroquiais. E a última, preguntabas en relación ás actuacións culturales, o último boletín por parte do Concello de Nadal en Vedra, etc. Bueno, aquí teño que comentarche que a persoa encargada da coordinación dos contidos e da maquetación do boletín ten a total e absoluta liberdade para presentar os mesmos como mellor consideren, seguindo as pautas do sentido común que se lle presupoñen despois de máis de 15 anos facendo. E é certo que no exemplar de decembro deste último ano decidiu unificar o Nadal en Vedra,
porque o considero máis útil a hora de facer unha senda para a senda, non? E así visibilizar a cronoloxía de actividades sempre especificando a entidade organizadora. Teño aquí, bueno, pois como efectivamente se unificaron todas e de todas as que hai, donde se vai señalando quen organiza cada actividade, pois hai 1, 2, 3, 4 e 5 que son organizadas propiamente polo Concello. A parte deso, sabe que nós, desde que estamos aquí, apostamos por fomentar a cultura, non? E, sobre todo, apostamos por apoiar e axudar e colaborar con todas e cada unha das asociacións e todas e cada unha das iniciativas que teñen. E algo moi importante, non competir, nin contraprogramar. O que temos é que axudar, acompañar, impulsar, etc. Non? Creo que, ademais, nese aspecto, creo que poucos reproches nos poden facer, como xa temos falado. Creo que somos dos concellos, non só da comarca, senón a nivel galego, que máis cartos habitante, por ratio cartos habitante, destinamos a axudar a estas entidades. Non? Entón, nese aspecto, eu, sinceramente, non considero acertada a súa crítica. E, dito isto, pasamos ao último punto, quinto, que é rogos e preguntas. Bueno, nada, tal e como comentei antes, solicitamos o plan director de estradas e ademais solicitamos que a partir de agora, cada vez que se faga un investimento deste tipo, que se teña o plan director de estradas, que teóricamente deberíamos de ter xa en funcionamento. Bueno, eu, xa que se vai reparar o arquivo, a verdad non sabía das unidades, pero o arquivo é unha desgraza, vaise algún ano solicitar hai unhas axudas para contratar un auxiliar de arquivos durante uns meses. Pareceme que neste concello sería moi interesante para ese valor divulgador que deberían ter todos os arquivos. Entón, si teñen en mente solicitar esa axuda algún ano, tamén da Xunta. Solicitamos o plan director no que se planifican as pistas que se van a arranxar e tamén o presuposto que se vai a dedicar á súa execución. As pistas que se aprobaron no post-2003 xa se comenzou a súa execución, cando se prevé, porque había algún aportexo, esa en concreto creo que está sin facer. Que? Repítoche, Carlos. As pistas do que se aprobaron no post-2023 se comezou a súa execución ou cando se prevé que se comece? Bueno, pois, non habendo máis rogos e preguntas, nada, pois, damos por rematada a sesión e boas noites a todos.